Guerra das Galaxias. Sexto episodio. O retorno do Jedi. Luke Skywalker regresou ao seu planeta natal de Tatooine nun intento de rescatar o seu amigo Han Solo das gadoufas do malvado delincuente Jabba o Hutt. Luke ignora que o Imperio Galáctico comezou en secreto a construción doutra estación espacial blindada, máis poderosa incluso ca terrible Estrela da Morte anterior. Unha vez finalizada, esta arma definitiva presaxiará a fin do pequeno grupo de rebeldes que loitan por restablecer a liberdade na galaxia.